O Rally de Noia 2023 queda excluído do precalendario da Federación Galega. Desde a organización xa enviaron unha carta certificada para pedir explicacións. A Federación Galega anunciou o que será o precalendario do circuito galego de rally e como novidade este ano non incluen ao Rally de Noia 2023, o cal fixo saltar as alarmas na organización. Desde a escudería Berberecho enviaron unha carta certificada á Federación pedindo explicacións, pero non obtiveron resposta. Así mesmo, desde o seno da organización sinalan que este ano son eleccións. En as anteriores asembleas a escudería votou en contra de algún punto e sinalan que pode tratarse dunha venganza. Doutra banda, algunhas informacións tamén din que a Federación usará a falta de seguridade e outras posibles infraccións na pasada edición para excluir ao rally de noia do calendario. O domingo levarás a cabo unha nova asemblea e agardan ter noticias sobre as causas desta decisión. O calendario oficial non sai ata decembro, onde agardan que este o Rally de Noia 2023.